Saúdos, como están? Se os fogos do Apóstolo do ano pasado lles deixaron bo sabor de boca, prepárense para repetiren experiencia. Hoxe coñecimos algúns detalles do espectáculo do que se vai encargar a mesma empresa que en 2011, GPD. O seu director asegurou que a montaxe audiovisual nada lle terá que envexar a do ano pasado, aínda que o certo é que o seu orzamento se reduce en 150.000 euros ata os 250.000. En canto á pirotecnia, o único do que desfrutan os que non teñen a sorte de estar na Praza do Obradoiro na noite do 24, Javier Sánchez comprometeuse a que non defraude. Os fogos do Apóstolo de 2011 marcaron un antes e un despois e lograron o que parecía imposible, que todos coincidiran en louvalos e ninguén en criticalos. Pois ben, os deste ano prometen ser igual de espectaculares. Ou ese é o obxectivo que se marca a empresa GPD, que repite a fronte da montaxe. O seu director, Javier Sánchez, desvelou hoxe algúns detalles do espectáculo, no que se investirán 250.000 euros. A principal novidade será a participación dun actor, Samuel Blanco, que interpretará a Paio, o descubridor da tumba do Apóstolo. El será o fío conductor do espectáculo. Va a representar a Paio, el descubridor de la tumba del Apóstol, del sepulcro, y él va a ser un poco el hilo conductor en la parte central del espectáculo. Como os digo, nunca ha habido una voz en off o nunca ha habido un actor real que se ha dirigido a público en el espectáculo de los fuegos, por lo menos que yo recuerde. O papel de Compostela como cidade santa e o Camiño de Santiago serán protagonistas da produción audiovisual totalmente nova. Iso sí, haberá algún recordo á exitosa montaxe do ano pasado. Sería merecedor y justo lo que creemos que vamos a hacer, que es en algún momento determinado del espectáculo, sobre todo al inicio. Yo creo que todo el mundo recuerda la secuencia de las torres rotando. Pues este año vamos a hacer que rote todo más, no solamente los pináculos, sino la totalidad de la torre. Un equipo de 100 persoas leva un mes traballando no espectáculo, do que Javier Sánchez desvelou algúns outros datos. Así, xa sabemos que se volverá a queimar a fachada gótica, aínda que de xeito virtual, que haberá un momento no que a catedral desaparecerá da nosa vista e que veremos de novo o botafumeiro. Tamén que a basílica parecerá caer sobre os que estean no Obradoiro. ¿Qué hacen los peregrinos cuando llegan? Se sientan en la plaza y se tumban en la plaza. Y esa sensación de que la catedral se te venga encima, pues también la vamos a incluir este año en ese momento un poco culmen de llegada a la plaza. Y como diría Mayra Gómez Quema, hasta aquí puedo leer. Outra novidade, haberá proxección sobre a catedral e música dende unha hora antes do comezo do espectáculo para amenizar a espera dos que xa estean na praza. En canto á pirotecnia, Javier Sánchez afirmou que non vai defraudar os que vexan os fogos dende outros puntos da cidade. Para iso lanzaránse uns 3.500 artefactos, dos que se encargará de novo Ricardo Caballer. Na presentación dos fogos, como vían, participaba o concelleiro de Festas, Francisco Noia, quixo explicar por que este ano non se repetirá o espectáculo durante toda a semana como si se fixo o ano pasado. O edil salientou que o único que se fai é volver á normalidade. Explicou que este ano os fogos non contan con máis apoio económico que o do consorcio, que nin sequera paga o custo total do espectáculo. O Concello terá que poñer do seu peto case 40.000 euros. Que es evidente que no está el tiempo como para decir, pues vamos a gastar 150.000 euros en repetir los fuegos, pues como a nosotros nos gustaría, por supuesto que sí, que eso que quede claro, pero no, creemos que no es el momento y entonces el mensaje de qué pena, que no, una cosa es qué pena y otra cosa es, hombre, es que habría que haberlo hecho tal, pues es evidente que es inviable, ¿no? Aparte de eso, que sepáis, que creo que también lo comenté, que el consorcio, sabéis que siempre patrocinaba las fiestas, este año ha patrocinado, o sea, pero ni siquiera las ha abonado en su integridad. Es decir, de estos 250.000 euros, el consorcio ha puesto 211.000. Lo que es la parte correspondiente al IVA lo ha pagado el ayuntamiento. E hoxe tamén se presentaba outra das citas tradicionais do Apóstolo, o Día do Traxe. Será o domingo 22, ca programación que xa é habitual. Desfile pola mañá dende a Alameda, misa na Catedral e outra vez desfile pola tarde dende San Domingos de Bonaval ata Quintana. Ali entregaránse os premios aos mellores traxes. Poucas citas hai máis consolidadas nas festas do Apóstolo co Día do Traxe, que se conmemora dende hai xa 34 anos. E este non ia ser menos, e que son moitos os cidadáns que agradecen esta oportunidade para lucir pola rúa as súas mellores galas. Este día é o día dedicado á xente que lles gusta poñer o traxe galego,
que non ten moitas ocasións para poñelo, porque os grupos folclóricos nas súas actuacións o pon. Pero unha persoa pois, da calle que ten un traxe na súa casa aproveita este día precisamente para sacar o traxe á calle. O Día do Traxe será o domingo 22, cun programa que non difire moito do que ven sendo habitual. A xornada arrancará ás 12 do mediodía co desfile dende a Alameda ata a Catedral. Alí celebrarase unha misa con ofrenda ao apóstolo e despois todos os que vayan ataviados co traxe tradicional galego poderán asistir a unha recepción no concello. Xa pola tarde, San Domingos de Bonaval acollerá o concurso do traxe a partir das 4. Os premios entregaránse na Praza da Quintana despois do segundo desfile da xornada dende Bonaval. Como novidade este ano haberá galardóns para os mellores traxes de Cotío, ademais de para traxes antigos e modernos. Con esta iniciativa, a Asociación do Traxe Galego pretende poñer en valor as nosas vestimentas tradicionais. A iso contribuiría, din no colectivo, co alcalde Ángel Currás tomar exemplo do seu antecesor, Gerardo Conde Roa, e lucir o traxe durante estas festas. E emocionante que o alcalde se puxera o traxe a primeira vez, que un alcalde de Santiago, porque quero decir que en Lugo, o alcalde de Lugo, si se viste algún ano o Domingo das Mozas. E sería genial. Ademais, a proposta que lle fixen o ano pasado o alcalde foi que fixeron traxe institucional para o Concello, que fixeron traxe de alcalde copiando de un traxe antergo, porque efectivamente temos algunha foto de alcaldes de 1900 e moito. O Día do Traxe está organizado pola Asociación do Traxe Galego en colaboración con el Corte Inglés e o Concello. E todo isto no mesmo día no que a concelleira delegada de Parques e Xardíns visitaba o polígono 4 das Fontiñas, unha nova zona verde que estará rematada a principios de outono. O proxecto foi sometido a algúns cambios, como a eliminación da lagoa prevista o cambio de ubicación do parque infantil. Nesta zona tamén haberá 40 hortas urbanas que se sacarán ao concurso unha vez estea rematado o polígono. Con 28.000 metros cadrados, o polígono 4 das Fontiñas vaise converter nunha das grandes zonas verdes de Santiago. A concelleira delegada de Parques e Xardíns achegouse hoxe á zona para comprobar in situ o desenvolvemento dos traballos. O proxecto inicial foi modificado tras falar cos veciños da zona. Un dos cambios ten que ver ca ubicación do parque infantil, previsto inicialmente detrás dos novos xulgados e que agora estará máis preto da Rúa das Fontiñas. Ademais, finalmente, non haberá unha lagoa no parque. A lagoa que finalmente non se pode levar a cabo porque o caudal do regato que pasa polo polígono non sería suficiente como para manter esa lagoa coas condicións que debería. Entonces estáse definindo como queda aquela zona xa en contacto con o edificio de xulgados e tamén a entrada desde Fontiñas ao parque. Eso é un pouco que estamos facendo estes días e o que vimos hoxe a determinar. Nestes días, os técnicos de Parques e Xardíns están a definir as especies arbóreas que haberá na zona verde, a ubicación de equipamentos como os bancos e por onde será a entrada ao parque dende a Rúa de Berlín. Neste ámbito tamén está prevista unha nova horta urbana. As hortas están en obra xa, son 41 e dependerá de cando se reciba o polígono, xa que non se pode poñer a disposición os terreos hasta que a obra do polígono non este recibida. Entendemos que en setembro se poderá sacar a concurso as novas hortas de Fontiñas e poñerase en funcionamento a comezos de outono para que xa poidan cultivar os produtos ordinarios desa época. As obras, que comezaron en setembro de 2011, rematarán a principios de outono. Será entón cando o Concello saque a concurso as hortas urbanas desta zona. E mentres, o PSOE volvía a expresar a súa preocupación pola marcha do aeroporto de Lavacolla. A concelleira Marisa del Río lembrou que a terminal compostelá perdeu no segundo trimestre deste ano un 13% de pasaxeiros fronte á media dos aeroportos estatais do 4%. Por iso, a edil socialista entende que está máis que xustificado que se convoque unha reunión da Comisión Especial do Aeroporto. O aeroporto de Lavacolla tamén está en crise. Dino os datos que hoxe presentou a concelleira socialista Marisa del Río para alertar da pésima evolución da nosa terminal. Un exemplo, no último trimestre, o aeroporto de Santiago perdeu un 13% de pasaxeiros, fronte á caída do 4% do conxunto do Estado.
Por iso, entende Edil, urxe adoptar medidas que freen este descenso. Hai que aunar os esforzos tanto do Concello como da cidadanía, das entidades comerciais e todos aqueles que están afectados pola política aeroportuaria para trazar unhas estrategias comuns. Estas estrategias comuns tense que facer valer diante da Xunta de Galicia. Cando fala de lle plantar cara á Xunta, Marisa del Río pon o exemplo da última campaña impulsada por Tour Galicia para promocionar Vigo e a Coruña en Londres. Segundo a Edil, o goberno galego destinou €500.000 a uns anuncios que mesmo están mal traducidos. Eses €500.000 se utilizaron para facer unha campaña na que o eslogan está mal traducido, o cal é un error de primaria. É dicir, estamos gastando €500.000 para decirlle aos ingleses que circulan polo metro Galicia te espera, Coruña te espera, Vigo te espera, solo e 1 hora e media de distancia. E dirán, esta xente de Inglaterra que fala inglés, lóxicamente, porque están ali, dirán, estes que son zulúes. Marisa del Río entende que sería preferible destinar eses cartos a acordos cas aerolíneas de baixo custo, como aos que a Xunta xa anunciou que non vai retomar. Neste sentido, a concelleira socialista salientou que Ryanair move case o 54% dos pasaxeiros internacionais que aterran en Lavacolla. Mentres, dixo del Río, as conexións que chegaron ao aeroporto co goberno do PP só supuxeron 1.500 viaxeiros no primeiro semestre do ano. Así as cousas, o PSOE reclama que se convoque a Comisión Especial do Aeroporto. Esas xuntanzas, por certo, son unha das recomendacións en materia de política aeroportuaria do decreto do Goberno Central cas últimas medidas para a estabilidade orzamentaria. Máis cousas, Fadenga, Federación de Asociacións en favor das persoas con discapacidade intelectual de Galicia, entregou este mediodía os diplomas de formación proposto da axudante de xestión a preto de 100 dos seus asociados. O acto asistiu a concelleira de Benestar, Paula Prado. Fadenga preparou para este curso a preto de 100 persoas con discapacidade intelectual que se presentaron ás primeiras oposicións que o Ministerio de Facenda pon a disposición deste colectivo. Mediante esta convocatoria, o Goberno cumpre co 2% de prazas de emprego público reservadas a persoas con discapacidade intelectual. Todos eles que contaron cun profesorado específico para eles optaban a 3 prazas de funcionarios, pero Fadenga tamén lles facilitou a infraestrutura, isto é, o transporte e a manutención dos estudantes e das súas familias para se presentar o exame que tivo lugar en Madrid o pasado 19 de maio. Segundo o presidente do colectivo, Eladio Fernández, agora o reto pasa porque a Xunta tome exemplo e saque prazas para discapacitados intelectuais. Solo nos queda un reto, e ese reto é que a Comunidade Autónoma Galega, nestes tempos difíciles, adapte como mínimo a normativa para poder sacar a oferta pública de empleo para as persoas con discapacidade intelectual. E xa en páxina cultural falámoslles do musical Galicia Caníbal, que chega hoxe a Santiago despois dunha exitosa estrea en Vigo. O espectáculo, ideado por Antón Reixa e dirixido por Kiko Cadaval, repasa os maiores éxitos de bandas galegas dos 80, como Siniestro Total ou Aerolíneas Federales. Hoxe falamos con algúns dos seus protagonistas. Ana é unha moza que xunto cos seus pais e máis o seu irmán sofre unha grave crise persoal. A saída topará no rock and roll galego dos 80. É a grandes rasgos a historia que nos conta Galicia Caníbal, un musical feito 100% na nosa terra. Ideado por Antón Reixa e dirixido por Kiko Cadaval, o espectáculo repasa os éxitos de grandes grupos da época como Siniestro Total, Os Resentidos ou Aerolíneas Federales. O musical chega a Compostela despois dunha estrea en Vigo que os protagonistas consideran todo un éxito. Veu moito escéptico e veu dicen, pois non o esperaba, pois moi ben, pois gustoume moitísimo, pois vai no bárbaro, tal, non sei que, non sei cando, o sea que foi emocionante, ademais, cara ao final, a xente xa non aguanta máis, xa non rebenta, ponse de pé, aplaude. Eu o que querería eu era habilitar os pasillos dos lados para que a xente faga como con Rocky Horror Picture Show, que salga a bailar se quere. Subidón total, foi increíble. Eu penso que non, ninguén esperábamos tantísima reacción, non? Como que ao final acaba todo o mundo de pé e iso como que hai a xeración que viviu os 80 está como loca, non? Revivindo iso, pero os meus irmáns, por exemplo, que non a viviron, non? Son máis pequenos e todos están como locos coas cancións, coa historia.
O espectáculo conta cun elenco de 10 actores, 8 bailaríns e 5 músicos que tocan en directo. Tras pasar por Compostela, Galicia Caníbal continuará ca súa xira galega que os levará a Vilagarcía do 2 ao 5 de agosto e a Coruña do 9 ao 12 do mes que ven. Despois o musical fará unha xira por outros teatros de España. Ademais de ver este musical, Galicia Caníbal teñen outras moitas cousas que facer en Compostela. Chegámoslles algunhas ideas na nosa axenda cultural. E da man de Meteo Galicia imos coñecer de seguido as previsións do tempo para os vindeiros días. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Mañá teremos ceos anubrados na metade norte con posibles orballos dispersos nas primeiras horas. No resto de Galicia os ceos estarán despexados. As temperaturas mínimas baixarán e as máximas continuarán sen cambios e os ventos serán frouxos do norte. No venres os ceos presentarán intervalos de nubes medias e altas e os ventos soprarán frouxos do norte. As temperaturas mínimas volverán baixar e as máximas non cambiarán. Para o sábado agárdanse ceos con intervalos anubrados durante a mañá no norte, pero pola tarde quedarán ceos despexados en toda a comunidade. Os ventos serán frouxos de dirección variable pola mañá e do norte pola tarde. As temperaturas subirán. Mañá en Santiago teremos nubes baixas nas primeiras horas e ceos pouco anubrados no resto da xornada. O vento será frouxo de dirección variable pola mañá e do norte pola tarde e as temperaturas baixarán. Os ceos alternarán nubes e claros no venres e o vento soprará frouxo de compoñente norte. As temperaturas manteránse sen cambios significativos. No sábado os ceos presentarán algúns intervalos de nubes pola mañá e estarán máis despexados pola tarde. O vento será frouxo de dirección variable e as temperaturas irán en lixeiro ascenso. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Ca información do tempo rematan as novas unhas felicitacións de cumpleanos e regresamos co preguntoiro, non se movan.